todos sentadiños e sentadiñas. Espero que disfrutedes moito do acto. Paso a palabra aos presentadores e ás presentadoras en este caso. Benvidos e benvidas a todos a este acto de graduación. Grazas a todos e a todas por estar aquí, en especial a Lidia e a Bea por facilitarnos os últimos preparativos e sempre estar dispostos a axudar. Sin olvidarnos tamén daquelas persoas que por injustizas da vida hoxe non poden acompañarnos, pero sempre estarán nos nosos recordos. Guada, unha profe que para nós foi como unha nai. A primeira que acudíamos, a maioría, se tiñamos algún problema, xa que sabíamos que nos ia recibir cun bo sorriso e o mellor consello. Bueno, estamos aquí a que sei que é a peor xeración de todos. Bueno, fala por vos, que os de ciencia somos unha maravilla, e vendo que ven, agarrádevos. Bueno, aí doucha razón, somos un pouco conflictivos. E tanto, o ano pasado houbo pelexas. Bueno, aparte fomos parte, verdad, Laura? E é iso que estamos en segundo de bachiller. Bueno, uns conflictivos e os outros competitivos, non sei que será peor. A día de hoxe aínda escoito queixas sobre a clase de segundo A e de cuarto C. Bueno, pero o importante é que unímonos. Por exemplo, para as cenas do siglo, En especial por os chupitos. ou para facer os carteles para ir a Madrid no ano pasado. Bueno, todos os méritos son de Lidia, que nos organizou a excursión en 2 días. Madrid, cantos recuerdos hai de Madrid? Bueno, para ti non moitos, non? E non o digo solo porque tu que pasar unha semana unha noite en urgencia. Mira, isto non estaba no guión, íbamos meternos con eles, connosco non. Se imos empezar así, é mellor ir calando. Bueno, mellor volvemos ao guión. Despois de todos estes anos no instituto, sempre guardaremos un recordo especial da maioría dos profesores. Bueno, falando en xeral, porque hai algún que para darlle comer aparte. Cala, que se ven a cena. Sen dúbida, o momento máis importante deste curso foi ver a Loli Rúa vestida de funky en carnaval. Foi unha maravilla. Bueno, ou volvendo á cea, hai outras que solo queren vir para despois bailar con Jessie, verdad, Gracia? Bueno, como nós as dúas somos un pouco faranduleiras, palabra que inventou miña nai e a día de hoxe non lle encontro significado, vamos deixarvos co discurso máis serio que presenta Uxía Pérez. Pasaron xa 6 anos desde que entramos por estas portas a primeira vez. 6 anos nos que pasamos por moitas emocións, e 6 ata que hoxe volvemos cruzar as mesmas portas, pero esta vez para despedirnos. Cando entramos aquí por primeira vez, foi para darnos a benvida a unha etapa que comezaba. Hoxe estamos aquí, todos reunidos para pechar outra. E eu estou aquí para facervos viaxar connosco polos recordos destes últimos 6 anos. Primeiro da ESO foi un ano de cambios para nós. Un ano no que deixábamos de estar na escola e pasábamos a ser dos maiores. Empezamos a facer novas amizades e novos compañeiros. Foi un ano no que nos demos conta de que o normal non era ter un profesor para todas as asignaturas. E algúns deses profesores aínda nos acompañan hoxe en día. Un ano no que desfrutábamos escoitando a Busto falar das súas aventuras polo mundo e indo con el a pasear polo monte. E tamén recordamos a nosa querida Manuela, cos maravillosos traballos que nos mandaba e saír á pizarra a corrixir o vocabulario. Tamén cabe destacar que era tan boíña que, se éramos 30 na clase, íbanos dicindo un a un «Hola, bonitiño», mentras entrábamos pola porta. Segundo da ESO realmente non ten nada así especialmente relatable, aparte de que éramos bastante diferentes entre clases. Os de A éramos así bastante competitivos e os de B e C liábano con só respirar. Tamén vos digo que, estando en A, eu pensaba que era moito mellor estar en B e C. Terceiro para nós foi un ano de desgracia, o fatídico ano no que estaba a pandemia.
Isto marcou todo o que pudemos facer a partir de aí. En cuarto, supoñíase que teríamos as mellores actividades, das que non pudemos facer ningunha. Ainda menos mal que conseguimos que nos deran a nosa maravillosa excursión de cuarto, un ano despois, e menos días do que o fixeron os demais. Pero bueno, tamén vos digo, co que aliaron os deste ano, eu creo que foi millor a nosa. Tamén foi en cuarto cando nos vestimos a final de curso de gala para cerrar unha etapa. Aínda que desa volta sabíamos que nos volveríamos a ver. Chegamos ao bacharelato. 2 anos nos que no inicio xa nos empezaron a volver tolos con que tiñamos a selectividade. O primeiro ano, a EB, estivemos enfrontados, que raro, polo pau para abrir as ventás, polo mando do volume dos altavoces, polo reloxo, varias máis que mellor non paro, porque senón quedamos aquí que nos dan as uvas. Neste ano tamén vimos caer soldados copiando e algún profesor non se daba nin conta da música que viña do fondo. Pero os dos grupos aliámonos co mesmo obxectivo, Madrid. Pasamos varios meses mareando a vicedirectora e varias semanas cos cartéis aí nas portas, reivindicando o noso dereito a ter unha excursión como todos os de cuarto que nós non tivemos. 4 días que aproveitamos para coñecernos mellor e pasar uns días xuntos que esperamos que foran inolvidables. E despois diso chegamos a segundo, o ano que nos deu alegrías e penas, o ano no que os exames parecían non rematar, pero que sabíamos que cando te remataran sería o final dunha etapa chea de emocións, o final no que estamos participando hoxe, vestidos de gala de novo, neste acto, no que nos acompaña moita xente que estivo no noso camiño, pero no que tamén faltan outros. Esta parte realmente quería falar sobre o delegado de segundo A, que está aí sentado, que estaba enfermo e non puido preparar o discurso e, polo tanto, tiven que estar eu aquí. Un aplauso para o delegado de segundo A. Aparte del que en teoría iba a faltar, pero está aquí. Tamén faltan outros que sei que non podían estar ou por circunstancias da vida non están con nós xa. Desde logo, botando a vista atrás, vendo todo o que pasamos este ano e os anteriores, merecémonos e moito o gran día que imos pasar hoxe. Gracias a todos por acompañarnos, por estar aquí e por apoiarnos en todo o que estivemos facendo estes anos. A parte de Manoliña de Busto, como mencionou Uxía, non nos podemos olvidar tamén dos centros de profesores que tuvemos, tanto de castelán, como de inglés, como en filosofía, que o ano pasado tuvemos un profesor por cada evaluación, que, mellor non seguir porque igual estamos hasta a cea nombrando profesores, non? Pero ao longo destes anos, o máis importante foi o noso cambio físico. E para iso temos un vídeo preparado para que vexamos todo o que cambiamos. You were running through me like water. Now the feeling's leaving me dry. These days we couldn't be farther. So how's it feel to be on the other side? So many wasted nights with you. I still can taste it. I hate it, wish I could take it back. 'Cause we used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most is people can go from people you know to people you don't. We used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most is people can go from people you know to people you don't. When it
was good, we were on fire. Now I'm breathing ashes and dust. I always wanna get higher. I never know when enough is enough. So many wasted nights with you. I still can taste it. I hate it, wish I could take it back. 'Cause we used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most is people can go from people you know to people you don't. We used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most is people can go from people you know to people you From people you know to people you don't. From people you know to people you don't. We used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most is people can go from people you know to people you don't. We used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most is people can go from people you know to people you don't. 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 Joder, como cambiamos todos. Algunos seguimos con cada niños e bueno, outros xa se divierten de ben pequenos traspes que iban ser. Bueno, Nuria, non te pases. Que comparando cos que veñen agora, todos unhos santiños. Despois de pasar a parte máis sentimental do acto, vamos a máis importante, as críticas. Como non podía ser de outro xeito, o discurso vais encargar Pablo Abelleira, máis conocido en Spotify como Cave 9. Bueno, yo en principio iba a hacer un discurso todo guionizado, pero también creo que la ocasión merece algo mejor. O sea que... ¿Quién me quitó la papelera? Gracias. Bueno, un claro ejemplo de lo que ha sido el segundo bachillerato, la verdad. Por pena. Y bueno, ya decía Uxía que han pasado 6 años desde que todos entramos por esa puerta, ¿no? Y teniendo más o menos claro lo que queríamos hacer, o no tan claro, y que fueron 4 años de eso y otros 2 de bachillerato. Pero también han pasado 6 años desde que más de uno seguro que tuvo, digamos, la idea, o por lo menos la intención, de querer jugar al fútbol y de repente encontrarse con chavales de segundo bachillerato también. Y por miedo no preguntar y no jugar directamente. Cositas que pasan. Pero también en estos 6 años ha muerto la reina de Inglaterra. A ver, seriedad. Ha muerto la reina de Inglaterra. Ha habido 2 mociones de censura. Ha muerto Stephen Hawking. El Madrid ha ganado 3 Champions. Jodeos, culés. Hemos sobrevivido a una pandemia mundial y aparte de eso ha empezado la guerra de Ucrania. Entonces, claro, también me para pensar en que a lo mejor el día de mañana no se van a referir a nosotros como la generación más culta ni la más graciosa, pero a lo mejor sí como la más resistente. Y por eso quiero pediros un aplauso para toda la gente que está aquí y también a que no pudo estar por otros motivos. Y bueno, llegamos aquí también a los agradecimientos, / alguna crítica.
Y antes de nada quiero agradecer al Terra Nosa, el bar que está enfrente, por todas las partidas de futbolín que se han hecho allí después de los exámenes de xeografía, en todos en general. Y también porque ha provocado que muchos profesores quieran gritarnos desde la ventana que vayamos a clase. De hecho, iba a traer un megáfono para regalárselo a Emilia, que le veía ganas, pero no ha podido ser. O sea que ya nada. La siguiente que quiero agradecer es a Bea, que no está por ahí. ¿Por ahí estará? Pues no está Bea. Bueno, quiero agradecer a Bea por dejarnos invadir su despacho casi todos los recreos, o incluso una hora antes del examen, para que nos explique cualquier cosa de matemáticas, la verdad. Y de hecho el otro día estaba viendo un vídeo de matemáticas y me di cuenta de que Bea en realidad se parece un poquito a Susi Profe. Es como Susi Profe, pero si tuviera Susi Profe el pelo rizo y también la capacidad de enfadarse. También quiero agradecer al director, alias el Gym Bro, que para los que no sepan lo que significa Gym Bro, básicamente es, a ver, que está más fuerte que el vinagre, vamos. Y quiero agradecerle por sus bromas, hacer más fácil o por lo menos más, no sé, más divertida la clase de inglés, y también por dejarnos salir 10 minutos antes para que podamos tomar el sol a veces en el banco y así tener este bronceado de obrero. Después la siguiente que quiero agradecer es Laura Mato, alias que viene, apagad la música. Y bueno, Laura, más que gracias son disculpas, ¿no? Porque la verdad es que yo creo que de todas las clases hemos podido estar más atentos en tus clases a primera hora de la mañana, aunque sea difícil. No por ti, sino por, o sea, ni por la asignatura, sino porque... No por nada. Sino que, a ver, es que han puesto Historia de España a primera hora de la mañana. Es casi como empezar a ver Titanic a las 2 de la mañana, o sea... Ya ni quieres. Después quiero también agradecer a Extensión, que no está por aquí. No, por nada. Quiero agradecer a Extensión porque ha sido una de las pocas profesoras que ha logrado que los alumnos, al leer esos apuntes, le den ganas de hacer los suyos propios para poder aprobar. La verdad. Y bueno, ya me faltan solamente 2 profesores, ya acabo ahora. Quiero agradecer también a Esther, alias la andaluza, que fue nuestra profesora de matemáticas en cuarto de la ESO, y me dijo una vez unas palabras que siempre recordaré cuando suspendí el primer trimestre de matemáticas junto con mi compañero y gran amigo Roberto. Y es que recuerdo perfectamente que cogió, se acercó a nosotros lentamente, miró a Roberto y le dijo: "Y yo, tú suspende por tonto". Y cuando pensé que lo peor no era para mí, cogió, se dio la vuelta, me penetró con la mirada, tipo Terminator, y de repente me dice: "¿Y tú? Tú suspende por gilipollas". Y bueno, ya por último agradecimiento, quiero agradecer a la que ha sido nuestra tutora durante todo este año, que la verdad es que le hemos dicho muchas quejas, la verdad, y que a pesar de que quizás no seamos la clase que más estudia de ella, tampoco seamos... No somos la clase que más la lía tampoco, a ver, tampoco nos engañemos, pero aún así ella nunca se ha rendido y siempre intenta que estemos bien. Entonces le quería hacer un cántico, que creo que todos los alumnos de bachillerato lo conocen, y espero que me sigáis. Esa Susi nunca se rinde. Esa Susi nunca se rinde. Esa Susi nunca se rinde. Vale, por favor, un aplauso, por Dios. Bueno, y ya para despedirme, pues nada, agradecer a todos los que habéis venido. Espero que también este discurso no haya parecido mal a nadie, que es solamente con su sentido del humor. Y también quiero terminar con una frase que dice la Biblia, ¿no? A ver, que es de San Isaías, ¿no? Bueno, tiene 2, ¿no? Pero bueno. Tenía la de: venid,
y embriaguémonos hoy, y lo mismo que hoy haremos, lo haremos mañana también. Y yo le he simplificado y dije, emborrachémonos hoy, que mañana será otro día. Muchas gracias. Bueno, ainda que Pablo xa criticou certos aspectos, nós o que queremos é sacar os trapos sucios do instituto, basicamente. Bueno, Bea, non sei onde estás, vou te ir buscando mientras, a verdad. Non aguanto. Ah, non está. Bea, levanta unha mão. Bea, ven, por favor. Isto vai especialmente para ti. Acordaste desa lista de cando eu fundo onde a ti a principio de curso e che dixen, profe, os timbres. Os timbres. E ti me dixeches, jova, faime unha lista de todas as queixas que tiñas, tal. Traigo che ti as queixas, a verdad, pero nunha lista de todo o curso. Acompáñame, por favor. Voy. Bueno, os timbres son un show. Ti chegas aquí ás 8:30 da mañá e dos 400 que sonan, cal é o teu? Non sei, teño de números ou algo. Eu sinto moito, pero os rapaces pequenos chegas a ti de 3 clases de Historia de España, perdón, xa está. De castellano tamén, eu que sei, de matemáticas tamén, a verdad. E de repente queres entrar aí a cafetería, queres tomar un café tan tranquila nas mesas grandes, nas sillas e cómodas, tal. De repente hai 500 rapaces de terceiro de ESO, porque os que primeiro e segundo non teñen un recreo nesa hora, porque senón tamén estarían. E nós, cando éramos pequenos, nin se nos ocurría pasar da terceira mesa para atrás. Eres sin respeto ningún. Eso é verdade. Non se respeta a hacer Bueno, está mellor, Laura, sinto moito, esta non podemos decir que está estudiante. Bueno, as sillas que puxestes novas nos salón de actos, con palas que se moven, son unha tecnoloxía que non vou entender, porque tardas máis en poñer a silla que con profe che faga un cajut. Entonces, miras cambiando. Bueno, saltamos la que me da el rey. Sí, igual, pues, non parece un poquito, pero bueno. O patio pequeno, ese, o sea, hai que buscar a forma de ampliar o patio, porque nós ahora nesta última semana queríamos ir xogar unhas pachangas ao fútbol, en vez de estudiar, pero bueno, queríamos ir xogar ao fútbol. Despertarse un pouco. Nós, eu non sei se éramos ali 25 personas ou así, pero que nós non collíamos. A xente dicía, no, facemos ronda, facemos tal. No, nós queremos xogar todos juntos, e o patio non nos dá para isto. En fin, o patio non podía. Despois, os profesores que non che deixan subir ás clases nos recreos. A ver, se ti vais a esa cafetería a tomar un café porque despois tes prisa, tes que ir falar con un profesor, facer as tuas posamente despois, non sei, calquera cousa. E te topas con un profe que non viches na tua vida e dicindo, mira, das a volta e volves cando toca o timbre. Pero, como? No, eso non, Bueno, isto tampouco é despois, chicos, esto es cultura general. Oh, esto es básico, chicos. A todas horas, en todas as clases había como 5, un tercio máis ou menos de chicos, esto es básico. De a mitad de todas as horas se nos quedou bastante claro que era básico. Unha das frases máis repetidas que dan foi só se corrixen os 5 primeiros exercicios. Só se corrixen os 5 primeiros exercicios. E se vos toda alguna duda, na BAU, só corrixen os 5 primeiros exercicios. Entón, tachados que non queirades. Lidia, vai vos. Bueno, mellor deixámoslo aquí por iso. Despois recollemos esto, non? Gracias, profe. Bueno, despois deste pequeno recital de queixas, toca pasar o discurso de Ana César, que, a pesar de que están en nocturno, a de filosofía xa se encargou de terlos bastante presentes nas nosas clases. Non se olvida de vos, a verdad, pero bueno. Bueno, nós, igual que o delegado de segundo A, non temos nada preparado. Pero non por estar enfermos. Literal,
Bueno, entonces, para empezar, como está la máquina, No, ahora, falando un pouco en serio, boas tardes a todos. Quería pedir un forte aplauso para todos os alumnos de segundo bachillerato, tanto do día como do nocturno. Como representantes nós dos alumnos de segundo bachillerato e nocturno, pois quería agradecer todos aos nosos compañeiros, que sen eles o segundo bachiller sería un pouco máis complicado. Soso. Destacar a nosa profesora de galego, Paula, xefa de estudos de nocturno, non sei onde está, ali. Que a súa frase estrella de rapazada, hoxe imos salir un pouco antes, que estou de boa, nada. 10:30 sempre, profe. 10:30. Pareceme fatal. Dar as gracias a Manuel, o profesor de inglés, que a verdade é que aprendí máis este ano que o resto da miña vida en inglés. Eu podo dicilo. Literal. Bueno, antes de todo, todos estamos aquí por un mesmo obxectivo, que é aprobar filosofía. Quedou bastante claro. Nada, pois decirvos, consello de maior, que vos levo uns aniños, pouquiños, que disfrutades esta etapa, que é moi boa, a mellor, que votastes con estes compañeiros 6 anos, moitos deles viñan do cole, que a etapa seguinte vai ser mellor, ou... bueno, que sexa. Pois sí, pero disfrutade desta, inda que fora unha merda estes 2 anos, a mellor, de verdad, a mellor, bebides no vosso pobo, con vosa familia, con xente que conocedes de sempre, bueno, pois, enorgolleceredos que sacaste segundo bachiller, bachiller, e que adiante ca vosa etapa futura, chicos. Pois, agora antes de seguir coa entrega de diplomas e demais, pois, igual temos que retomar esa lista de queixas, non? A ver se non la entregades, por fin, que non quedei no esquecemento, e así o ano que ven os seguintes que se queixen de outra cousa, pero eso non. Moi ben. Pois nada, agora vamos pido que me axuden agora as titoras e Paula para entregar os diplomas e as orlas que representan pois o que vimos a celebrar hoxe aquí, que é ter conseguido terminar unha etapa para poder comezar, como xa dixo Ana tamén, outra mellor, esperamos. Imos a chamarvos agora para axilizar de 4 en 4, que subades de 4 en 4, de 5 en 5, se vos fai unha foto e continuamos, vale? Entón, subide, por favor, Carla Areán Cambeiro, un aplausiño, Llorit, Lucía e Lorena. Seguimos agasallando agora a Raúl Calvo, Alejandra Conde, Iria Costa, Nuria Couto e Adrián Dieguez. Un aplauso.
continuación, Jessica Failde, Nuria Fernández, Claudia Ferradas, Marcos Froján y Aitor Gil. Por favor, subid. A continuación, Amalia González Castro, Ana González Fernández, Iván Gutiérrez García, Natalia Gutiérrez Silva e Nerea Hermida Lamas. Seguimos con Jessy Johan, Andrea Jiménez, Aarón Lamas Cibeiro, David Lamas Rodríguez e Nuria Lamazares Fernández. Un aplauso, por favor. A continuación, Lua Lameiro Cortés, Laura López Sá, Raquel López Santiso, Julia López Silva, Uxía Mato Rodríguez e Claudia Main. Seguimos con Pablo Migueles Pérez, por favor, Ademar Montoto, Santiago Novoa, Paula Peiteado e Uxía Pérez. Seguimos con Manuel Pérez Pazos, por favor, Lara Portela Suárez, Aarón Pousada Gulías, Nina Prado Areán e Raquel Quinteiro Varela.
Ahora é o turno de Nuno Ribeiro Montoto, Pablo Rodríguez Abelleira, Olivia Rodríguez González, Antía Rodríguez Jiménez e Roberto Roqueiro Galego. A continuación chamamos a Breogán Rozas, César Saavedra Penido, Uxía Santiso Moure, Ariadna Senande Benavides e Claudia César Lareu. Continuamos con la Lorena Taboada García. Lorena. Miguel Taboada García. Aarón Val Lamas. Blanca Varela Vidal e Jorge Vázquez Castro. E para finalizar con esta parte do acto, chamamos a María Vázquez Fray, María Vázquez Lorenzo, Abel Vázquez Rodríguez e Carlota Vázquez Rodríguez. Bueno, ahora vamos a poñer un vídeo de todo o que fixemos en bachiller, que non foi só estudiar, a verdad. Profe, esta vez sí que é iso, eh? Well respected, I'm a queen, I'm a dream. I do what I wanna do, and I'm who I wanna be. Darling, darling, I'll turn the lights back on now. Watching, watching, as the credits all roll down, and crying, crying.
playing to a full house. No heroes, villains, one to blame. While wilted roses fill the stage, and the thrill is gone. Our debut was a masterpiece, but in the end, for you and me, hold the show, it can't go on. We used to have it all, but now's our curtain call. So hold for the applause, and wave out to the crowd, and take our final bow. Oh, it's our time to go, but at least we stole the show. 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 But the band plays on now, we're crying. So let the velvet roll down, down. No heroes, villains, one to blame. While the zeros is fill the stage, and the thrill is gone. Our debut was a masterpiece. Our lines we read so perfectly, but the show, it can't go. We used to have it all, but now's our curtain call. So hold for the applause, and wave out to the crowd, and take our final bow. It's our time to go, but at least we stole the show. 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 Luca. Bueno. Pinyu. Bueno. Pinyu. Oh.
chegou o momento estelar da nosa querida historiadora Laura Mato. Xa hai dicir unhas palabras. Pero tranquilos, vai ser moito máis ameno que a explicación do movimento obreiro un luns ás 8:30 da mañá. Bueno, antes de nada quero dicir que estou abrumada con todas as mostras de cariño. Sodes un encanto, de verdade. E, en segundo lugar, tamén, aínda que isto non estaba preparado, con todo o que ensaiastes, espero que hoxe demostredes unhas dotes para o baile fantásticas. Estou desexando velo, porque mira que non houbo baile, Sí, sí. Bueno, vamos alá. Querido alumnado, aínda que vexo que non é recíproco, familias e profesorado, hola a todas. Benvidas e benvidos a este acto de graduación. Ao longo destes meses vivimos un tempo breve, aínda que se nos fixo eterno, e moi intenso. Intenso en canto a traballo, clases, decepcións, nervios, os exames. Pero tamén foi intenso en canto a aprendizaxe, compañeirismo, risas, bailes. De onde sacamos tempo para todo, a verdade é que non o sei. Pero, bueno, xa sabedes que os profes de segundo de bacharelato sempre nos poñemos moi pesados, que nunca nos dá tempo a nada, nunca, hai que correr. Hoxe é un día para volver a virta atrás, para as lembranzas, pero tamén é un momento para as perspectivas. Escribindo estas palabras, eu rememorei cando estaba, pois, onde estades vos agora, rematando o instituto. Lembro unha ledicia inmensa de ter rematado o curso. Iso primeiro. Moitas ganas de aproveitar todo o tempo que ia ter libre en diante, sen un exame cada 2 días ou sen 2 exames cada día, que tamén houve días deses. Pero, sobre todo, lembro moitísima ilusión. A ilusión que vos vexo agora a vos cara. Esa ilusión que supón intuir un futuro que é incerto, pero é moi estimulante. Tedes todo por diante, así que só agardo que o rilledes. Eu teño 2 cativos pequenos e a diario envexo a súa capacidade para abraiarse con todo o novo que van aprendendo. Ao irnos facendo maiores parece que imos aprendendo cada vez máis paseniño, como que vai dando máis traballo aprender. Pero o certo é que a vida nos dá leccións todos os días. Só hai que estar atentos e ter ganas de seguir aprendendo. Sabedes eses días ás 8:30 da mañá, cando a profesora de historia está explicando e ninguén a está atendendo, hai quen dorme? Eu sei, véxos. Bueno, pois con historia vale, pero non fagades iso coa vida, vale? Non fagades iso coa vida, aproveitade todo o que se vos poña por diante. Espero que non perdades nunca a ansia por fedellar, por facelo parvo, que é evidente que se vos dá moi ben, e por intentalo, aínda a risco de que saia unha atrapallada. A estas alturas, sei por experiencia que estaredes fartos de consellos, recomendacións, etc. E moi ansiosos por vivir as vosas propias experiencias e tomar as vosas propias decisións. Pero, idesme permitir unha última chega. Dubidade de todo, lembrando a filosofía. Mantede a mente aberta, sempre, e cando o mundo se ría de vos, que o vai facer, plantádelle cara e poñede moito xeito e sentidiño. Moitas grazas. Agora é o turno do profe de inglés, Manuel Ermo, ao que nós non coñecemos moito, pero sabemos que é un gran xogador de fútbol que ocupa todos os recreos cos pequenos. Sí, o que sempre está xogando cando a noche di non miredes pola ventana, ese. Estimado profesorado, alumnos de diurno e nocturno,
familiares dos susodichos. A estas alturas xa todos e todas sabedes máis ou menos quen son, e sí, aparte de ser o tipo que xoga ao fútbol, tamén me dedico ás veces a ser profesor de inglés no bacharelato de adultos. Adultos, aquí estamos. Algúns estades nunha cerimonia de graduación por segunda vez, como a quen fai unha segunda comunión. Din que as segundas partes nunca foron boas, pero douvos a miña palabra de que hoxe estades nunha graduación de éxito. Para algúns este era o voso primeiro curso con nós, outros xa estaba desde anos anteriores. O caso é que todos vós chegastes ao Laxeiro en busca dunha oportunidade. Ás veces, para que as cousas saian ben, necesitamos a alguén que confíe en nós. Eu, inxenuo de nacemento, confiei en vós case dende o principio. Por qué? Porque vós, ou mellor, deixade que me inclúa, nós sabemos mellor que a ninguén o que se sente cando as cousas non saen nin á primeira, nin á segunda, nin á terceira. E podemos dicilo con moito orgullo. Dásenos moi ben eso de non tirar a toalla. Levantarnos despois dunha derrota e seguir, e seguir, e seguir. Gracias. Non importa as veces que toquemos fondo, nin as veces que nos toque empezar de cero. Somos a resistencia. Somos os turras que aguantan o que faga falta porque sabemos que antes ou despois acabamos triunfando. Rapaces, no nome de todo o profesorado nocturno, quero darvos as gracias. Gracias porque son momentos como este os que dan sentido ao noso traballo. Son momentos como este nos que entendes que cada esforzo que puxemos en vós valeu a pena. E César, amé, non sei, despois da clase de primeiro bacharelato, de segundo bacharelato, enganchar con dúas de primeiro, algo aprenderías, non? Se non aprenderas nada, era para presentar a miña dimisión. Bueno, merecedes estar aquí máis que a ninguén. Nora boa. Bacharelato nocturno, forever. Xa casi para rematar o acto, vamos darlle paso a Xosé Manuel, máis coñecido como director. Ese profe que durante os primeiros días de clase daba un pouco de medo, pero despois igual te solta un "moi bien, my baby", no medio dun examen. Bueno, a min como director sigue me dando un pouco de medo. Bueno, ahora eu creo que co maiorciño que sodes medo non metedes nada, pero bueno, algo hai que decir, non? Boa tarde a todas e a todos, familias, alumnado e tamén profesorado. Sei que este tipo de actos son singulares, emotivos, mas este ano quisemos darle unha voltiña e facer, se é posible, algo ainda máis especial, e isto é así porque, como acaba de decir Manuel, tamén estades connosco o alumnado de adultos. Non sei que todos non comezastes os vosos estudios aquí, nesta casa, pero elixistes nos a nós para completalos. O primeiro que desexaría facer hoxe é parabenizarvos polo conseguido. A todas e todos vos. Aos que tedes un expediente de matrícula, aos que non tedes tan boas notas pero titulades, e tamén, especialmente tamén, aos que ainda tedes algunha cousiña pendente. E douvos os parabéns, dámosvos os parabéns, porque estamos seguros e seguras que o camiño non foi sempre doado, e que a pesar de todo vos esforzástedes para chegar a onde estades e vos ides a seguir esforzando para conseguir máis logros a partir do luns. E digo luns porque hoxe estamos de festa e imos ir de festa, igual mañá ainda hai que descansar un pouquinho. O segundo que quería decir é asegurarvos que vos quero. Estou orgulloso de vos.
Vou non repetir. Quero-vos moito e estou orgulloso de vos. Queremos-vos, estamos orgullosos e orgullosas de vos. Imos lembrarvos. Espero que globalmente vos teñades sentido ben queridos e ben tratados e cos vosos méritos recoñecidos, que tedes moitos. Espero que no laxeiro, que somos todas e todos, houvese alguén, cando menos, algunha persoa, algún compañeiro ou algunha compañeira, algún profesor ou algunha profesora, que máis dunha vez vos fixo sentir que aquí, no laxeiro, queda-vos un lugar seguro ao que volver se vos veñen mal dadas e tedes que tomarle un respiro nas vosas andanzas polo mundo. E para finalizar, unha reflexión sobre o futuro, o éxito ou a felicidade. Canto máis vello vou, teño que dicir que menos seguro estou de onde está o éxito ou a felicidade. Bueno, cando digo felicidade, os vos momentos, estas alegrías pequeniñas que temos de cando vez. Canto máis vello vou, menos seguro estou de se o éxito é a felicidade. Ou se de sinxelamente abonda con procurar coñecernos ben. Saber ben quen somos, un mesmo e unha mesma. Saber cales son as nosas teclas internas. O que nos fai funcionar. O que nos fai levantarnos todas as mañás para vivir facendo o que nos gusta, o que nos motiva, o que nos fai poñer un sorriso na nosa cara e provocalo tamén na cara dos que están ao noso carón. Cada vez estou máis certo de que o que temos que facer, o que espero que teñades feito tamén no laxeiro, a parte do título, do bacharelato, é construir ese motor interno que tedes que ter todos. O motor interno que vos faga aproveitar os días da vida e ir detrás dos logros que queredes que conseguir. E os momentos que tanto a nós, a vos, que vos queremos, nos fan sorrir. Non esquezades que non sodes libres nin independentes. Xa sei que estades na idade de marchar e de voar alto e lonxe, todo o que poidades. E así debe ser, e así queremos todos e todas, tamén as vosas familias que sexan. Queremos que usedes ese motor que tedes que construir e afinar para chegar onde queirades, pero tamén lembrade que ese día que cheguedes ali, a nós e as vosas familias tamén queremos estar e darvos un bico, unha aperta e lograr chorar de alegría convosco. Parabéns, queremosvos e cando cheguedes ao próximo fito, que ben seguro que chegaredes, lembradevos que nós tamén nos imos alegrar e chorar de alegría por vos. Moitas grazas a todos. Para xa dar fin a este acto, as nosas compañeras Uxía Mato e Uxía Pérez van interpretar unha obra composta por Uxía Pérez. Está adaptada ao oboe e ao piano e chámase, bueno, a ver se digo ben, perdón, A la mía principesa.
Tengo un billete para huir de aquí, para el camino de inglés, a montañas y ríos que te causarán suspiros, y es contigo con quien yo lo quiero ver. Si me voy, me extrañarías si me voy, me extrañarías por mi voz y perderías la razón, me extrañarías si me voy, si me voy, si me voy, me extrañarías si me voy, me extrañarías por mi piel, me extrañarías sin quererlo, me extrañarías si me voy. Tengo un billete para no volver, un par de historias que contar. Si tú quieres, puedes ser mi compañía, te prometo no escribir ningún final. Si me voy, me extrañarías si me voy, me extrañarías por mi piel, me extrañarías sin quererlo, me extrañarías si me voy, si me voy, si me voy, me extrañarías si me voy, me extrañarías por mi voz y perderías la razón, me extrañarías si me voy. Bueno, para acabar este acto, imos botar man dunha despedida que todos coñecedes moi ben. Sí, esas míticas vertentes exposicións que fixemos durante todos estes anos. Grazas pola vosa atención, espero que vos gustase moito, e se alguén ten unha pregunta, que levante a man. Pablo, que? Pablo, Ahora, veña, vamos.